Y concluimos la jornada de pacientes con la última charla, que no por ser la última es la menos importante, sino muchas veces para pacientes es la más importante, porque la salud en Internet es muy delicada. ¿Tienes este? Así que el doctor Méndez Sánchez, del Complejo Hospitalario Universitario de Vigo, nos dará esta última ponencia. Bueno, bons días a todos, en primeiro lugar, un placer estar aquí. Nada, eu iba a dar esta charla que quería darlle un tono máis desenfadado sobre a saúde en internet, consellos para navegar con sentidiño e evitar os peligros de páxinas web pouco fiables. Así que, en primeiro lugar, internet, que internet é ese inmenso lugar onde todos hemos ido a buscar algunha vez, xa sexa desesperadamente, por curiosidade, atopando pois moitas veces os nosos peores presaxios, outras veces entrando en bucles onde non chegamos a ningún lado. Diferentes buscadores, redes sociais, revistas, que está cheo de beneficios por un lado, rápido acceso á información, a unha gran cantidade de información, acceso para todos os públicos e conectándonos ademais no momento preciso a todos. Por outro lado, tamén ten unha serie de inconvenientes. Ao final, desa gran cantidade de información, a veces deriva un exceso de información que non podemos abarcar, atopándonos en moitos casos tamén páxinas web fraudulentas con obxectivos que non son nin a melloría dos pacientes neste caso, nin aportar un pouco de luz, senón outros obxectivos, xa sexa comerciais, xa sexa por raiva, como decía tamén antes Rafa, que ao final os que escriben moitas veces son os que van mal, escriben moitas veces dende a raiva. Entonces atoparemos tamén noticias sen contrastar, bulos que fanse directamente con mala intención e tamén aquí pois xorde un medo ao que se poida atopar, unha confusión de pensamentos dispares ao que poidamos atopar, porque podo que atope algo que non me gusta, que aumente os meus medos e que aumente a miña ansiedade. Entonces, información non, información sí, non? Tendo isto en conta, chegamos a preguntarnos, vale a pena buscar información en internet? Vale a pena ou é o que ten a moita xente dirate moitas veces? Non busques, porque cando buscas mira como te pos, sempre atopas o peor, e ao final aumenta a ansiedade e non atopas solucións, non? Pois, aí, nesa pregunta quedamos, información sí, información non. Pois, información sí. Evidentemente, información sí. De feito, un paciente mellor informado e un paciente mellor aconsellado. É dicir, vai contar con un mellor background de información, vai ter maiores coñecementos sobre a enfermidade que ten, o que lle ocorre, e iso vai por un lado, a favorecer a aceptación da enfermidade, vai a favorecer tamén un empoderamento sobre a enfermidade e a tomar mellores decisións sobre como quere levala e acorde tamén aos seus pensamentos, crenzas e a como se atope. Ademais, isto está demostrado en algúns estudos en certas enfermidades que a realización de plans de información ao paciente mellora o pronóstico global. As enfermedades transcorren con un mellor curso, con menores brotes, con menor uso de corticoides e incluso influindo moitas veces na mortalidade. Pero claro, entonces eu animo a informaros, pero claro, hai que informarse de forma adecuada, en o que dicíamos, para non caer en todos eses distractores, eses dianos, demos que podemos atopar no internet. O primeiro que temos que ter claro é que busco, non? Porque moitas veces, dende a desesperación, podemos ir e buscar, estamos mal, buscamos simplemente como unha cura para a psoriase, non? Queremos buscar moitas veces igual unha mellora para os síntomas na pel ou unha mellora da fatiga na psoriase, un alivio sintomático. Entón, que buscamos enfermidade, buscamos síntomas, buscamos tratamento da enfermidade ou buscamos tratamento dos síntomas ou
hai que saber definir ben que buscamos, non? E como tamén comentouse nas presentacións anteriores, as enfermedades reumatolóxicas, as enfermedades autoinmunes son enfermedades crónicas, enfermedades que non teñen cura e que cursan moitas veces con brotes, simplemente momentos de bienestar e momentos de malestar. Hai que ter claro tamén estes conceptos básicos a hora de buscar e de formular as nosas preguntas, tamén para non caer nas posibles respostas que nos dará a veces internet en certos blogs de cura para, pois, en este caso, cura para artritis psoriásica. Con estes métodos ou con este alimento que é unha panacea atoparemos unha cura, non é así. Vale. E, por outro lado, unha vez sabemos tamén que queremos buscar, o máis importante é saber diferenciar entre a boa e a mala información. E como faremos isto? Pois, principalmente fixándonos nunha serie de elementos, non? En primeiro lugar, na autoría da páxina ou do artículo que estamos a ler, que aparece información sobre o autor, vías de contacto co autor, coa páxina ou coa institución que este detrás, os conflitos de interese que poidan ter, que apareza a bibliografía do sitio web ou do artículo que estemos buscando, que se indiquen as fontes nas que se basan, ao final que se basen en fontes de evidencia científica, que non se basen en opinións, principalmente, e tamén, cando se basen en fontes, fixarnos nos tipos de estudo, non? No ámbito da saúde en concreto, podemos diferenciar a grandes rasgos tres tipos de estudo: estudos in vitro, estudos in vivo con animais e estudos en voluntarios humanos. Deles derivan diferente forza de recomendacións, entón hai que fixarse tamén neste tipo de cousas e que o título da noticia se acorde tamén ás fontes utilizadas e que non entremos en sensacionalismos baratos que ocorre moitas veces en prensa sobre noticias no ámbito da saúde. Tamén é importante que nos fixemos a data de actualización da páxina e de modificación, non? Que canto máis recente, pois, é máis fiable, ao final, máis actualizado, non? Que non sexa unha páxina que leve 10 anos en actualizarse. En concreto, no ámbito da reumatoloxía, que os avances suceden moi velozmente, eso non teria sentido buscar aí. Por outro lado, o acceso aos dominios web poden indicarnos unha diferente fiabilidade. En dominios web indeterminados como .shop non hai que fiarse dese tipo, e si dominios web de institucións ou gubernamentais como .gov, .org, .edu. Incluso .es, .com tamén aportarían certa fiabilidade frente a outro tipo de dominios. O deseño da páxina web, isto está claro que un deseño coidado vai a favor de unha información coidada, pero hai que miralo con precaución. Ao final, un deseño coidado pode esconder tamén detrás unha mala información, simplemente información sin contrastar, polo que sempre con cuidado e fixándonos no resto de elementos, e por outro lado, a objetividade do sitio no que busquemos, non? Fixarnos que non teña publicidade, normalmente hai que ter ollo coas webs comerciais. Ao final, se hai un objetivo comercial de fondo, pode ser que non transmitan a información da mellor maneira posible e con sesgos, e intentar buscar sempre en sitios de carácter oficial, sitios que nos van a asegurar unha información máis completa e basada en evidencia científica. Dentro desto, quero destacar os certificados de calidade e fiabilidade de información en saúde. Cando busquemos nas páxinas web, é importante que busquemos e intentar identificar algúns destes elementos que tenemos na pantalla, que estos son certificados que entregan certas institucións médicas que revisan as páxinas e se cumplen unha serie de criterios de calidade na información, pois otorgalle un destes sellos a diferentes institucións, asegurándonos pois un certo grado de seguridade na información, na fiabilidade da información que vayamos a atopar nas páxinas web. Ao
ao final non quere dicir que todo sexa 100% fiable, sempre pode haber algunha errata, tamén as cousas caducan, poden non renovarse e logo levar outros derroteiros. Pero estes sellos nos aportanos unha gran seguridade a hora de saber que a información que estamos buscando nestas páxinas web é de fiabilidade. Pois, en xeral, todos son similares entre sí en cuanto a validez, pero, bueno, destacar o sello Hong Kong, que é o sello europeo, o seu equivalente o URAC en América, e logo tamén de moita importancia o WMA, que atopas en moitas páxinas web. Bueno, por outro lado, que teremos que evitar? Bueno, os primeiros enlaces, pois aquí non sempre teñen que ser erróneos, pero moitas veces son páxinas de publicidade, son recomendacións basadas en tamén algoritmos de internet que non teñen por que ser as mellores páxinas para buscar. Ao final, o que quero tamén transmitir é que hai que buscar un pouco e cotexar diferentes opcións antes de entrar no primeiro que nos sala nas búsquedas cando temos esa inmensidade de portais en internet. Por outro lado, os conceptos extremos ou verdades absolutas, como buscar tratamento da psoriase e atopar unha cura total, ademais xusto con un alimento ao acceso de todos, que é unha panacea e que mellora todo, a fatiga, a dor, e que ao final, como hai enfermos, se temos eses alimentos todo o día nos supermercados e podemos tomarlos todos os días, está claro que melloran, pero non hai que chegar a eses conceptos extremos, non? E as recomendacións de influencers famosos que agora co auxe do TikTok te aparecerán 10 tips para mellorar a enfermidade que sexa. Moitas veces non están contrastados, moitas veces que transmiten unhas falsas ideas tamén de curacións milagrosas que non temos que caer nelas. Por outro lado, tamén hai que evitar as noticias negativas, porque ao final o morboso sempre vende máis, o negativo máis morboso, o veremos incluso na propia prensa, o que comentábamos antes, noticias sobre mortes aparecen todos os días, e no ámbito das enfermidades, cando as cousas van mal é o que se publica. Que iso tamén un pouquiño co último, con estes blogs de falabaratos, esta xente que normalmente os que falan en internet son os que lles van mal, ou tamén moitas veces os que teñen intereses secundarios, como decía Rafa na súa presentación, e tamén evitar curandeiros, mediums de dudosa fiabilidade, que aunque parece que non, segue a creerse nesta xente. De feito, eu teño na miña propia familia, nun círculo cercano, xente que rexeita totalmente evidencia científica, fíase únicamente de péndulos, enerxías e cousas varias que poden axudar a veces as creencias, pero ao final rexeitar totalmente a información científica penso que é un erro, non? Dende a dor e dende o sofrimento sempre é máis fácil poder caer neste tipo de xente que ademais están preparados coas súas artimañas para atacar tamén a xente máis necesitada que busca isto. E por último, quería comentar un par de páxinas de gran fiabilidade e ademais que aportan moito para o paciente, que tamén foron comentadas antes na sesión de Lucía, como en primeiro lugar a Sociedade Española de Reumatoloxía, que é a inforreuma.com, unha páxina dedicada exclusivamente para o paciente, na que explican información sobre eles, sobre os obxectivos que teña a páxina, sobre as diferentes actividades que levan a cabo, tamén destacar ReumaFit, que salía antes tamén mencionada, como unha iniciativa para favorecer e transmitir todos os beneficios da actividade física para a mellora das enfermedades reumáticas, da sintomatoloxía, información sobre as diferentes enfermedades reumáticas, podes buscar gracias a esa e hai información sobre elas, sobre os diferentes tratamentos, información que podes buscar sobre o metotrexato, corticoides, os biolóxicos, ten tamén diferentes recursos para pacientes, dende podcast, entrevistas a pacientes, consellos
para ter en conta en diferentes enfermidades ou sintomatoloxía. Por outro lado, a Sogare, tamén comentada, tamén ten un pequeno apartado de recursos para pacientes, destacar principalmente o manual para doentes de enfermidades reumatolóxicas, que aparece aquí na esquina inferior dereita da pantalla, e tamén que nos teñen un apartado para enlazarnos coas diferentes asociacións reumatolóxicas en Galiza. Tamén, verdade que olvideime, na página da SER hai un apartado enormísimo de asociacións de pacientes, que logo comentaremos algunas un pouquiño. Podes acceder aí e entrar en contacto para que sexa necesaria e participar nas súas diferentes actividades. En canto a eular.org, que é a página da Alianza Europea, e aquí quería tamén ter diferentes recursos para pacientes, quería destacar a comunidade PARE, que surte como unha rede de organizacións nacionais para dar voz a nivel europeo aos pacientes con enfermidades reumáticas, e que tamén ten diferentes actividades como iniciativas, realizan un boletín informativo anual, seminarios web de forma periódica e tamén podcast onde actualizan as principais inquedanzas dos pacientes e resolven dúdas ou temas de interés. Por outro lado, tamén a página web da ACR, do Colexio Americano de Reumatoloxía, que ten un apartado bastante extenso tamén sobre recursos para pacientes, ademais certos apartados os ten traducidos, e tamén animo-vos a que busquedes nas diferentes páxinas de que informedevos mediante este tipo de páxinas e outras do estilo. Como esta última que quero comentar, que non é específica de reumatoloxía, pero é unha páxina máis global, que é medlineplus.gov, que de feito é unha das páxinas que máis utilizo. Esta está escrita e modificada pola Biblioteca Nacional de Medicina dos Estados Unidos, así que ten unha amplia variedade de coñecementos e de fiabilidade de información, e ademais non só iso, senón que no seu buscador tamén engloban un número de páxinas que eles mesmos certifican, que a información que tenen eles mesmos certifican, polo que ao final actúa como un gran reservorio de información de diferentes orixes, pero de alta fiabilidade, como podemos ver aquí á dereita, unha búsqueda sobre o que comentábamos na artritis psoriásica, e aparecen entradas, as súas propias entradas e entradas dende outros dominios web, como o Instituto Nacional de Artritis e Enfermedades Musculoesqueléticas da TEL. É unha página con unha gran variedade de información e de moi alta fiabilidade. He comentado tamén antes, as asociacións de pacientes que temos a nivel nacional unha gran cantidade delas. Aquí en Galiza quería destacar as principais: a SEARPO, a GAL, a Liga Reumatolóxica Galega e a BIDEPO. Estas asociacións tamén teñen información para pacientes sobre as principais enfermidades tamén que representan, e tamén traen información sobre as diferentes actividades que realizan periódicamente e diferentes recursos que teñen para os pacientes. Deixo aquí tamén os enlaces para as diferentes páxinas web das asociacións. E para ir finalizando, tamén coa auxe das novas tecnoloxías de hoxe en día, coa auxe da inteligencia artificial e do chat GPT, pois quería comentar que ata agora non había ningunha IA médica. Acaba de sair fai pouco unha impulsada por médicos da Universidade de Oxford. Ata agora ChatGPT o que mostraba era que cando buscabas evidencia basada en ciencia, normalmente inventaba os artículos e ademais as respostas dependen moitísimo de como se realice a búsqueda de información, había que ser moi precisos, polo que non valía moito a pena utilizalo. As cousas avanzan moi rápido, aínda que sempre aconsello mirar estas cousas con precaución, ir pouco a pouco vendo se van funcionando ou non,
parece que melloran, que o futuro é prometedor neste aspecto, que pode ser unha ferramenta que o día de mañá axude tanto ao paciente como aos clínicos de unha forma xa máis imaginada, e que ainda así se buscamos e animámonos a buscar neste tipo de inteligencia artificial, sempre contrastemos a información tamén co nos médico, co noso reumatólogo, ao igual que toda a información que busquemos no internet. Así, para finalizar, deixo esta diapositiva que é da Consellería de Saúde de Andalucía, que resume un pouco tamén o comentado dos elementos a detectar e como buscar no internet para non caer nesas páginas web pouco fiables e que moitas veces non buscan a nosa información, nin a nosa maioría, senón que estemos mal informados, que compremos certo produto ou que aportemos beneficios a eles de alguna maneira. Con isto é todo, moitas grazas.